queremos mandar un saúdo ao Instituto de Educación Secundaria de Canido. Nada máis, disfrutade da vida e portadevos mal. Compañeira do flotel, hai que ver que razón tes. O primeiro nesta vida é non ter frío nos pés. Todo é confusión tras que non calzamos goretes. Se hai negociación, temos tempo para aprender inglés. Diz que temos que seguir e poñernos no mellor, pero sigo aquí deitada, farta de romper a voz, que foi da emoción de irmos os domingos de excursión. Esas voces que din que non te cruces son che dos señores que viven atrás das luces. Imputo caso aos tipos eses, imos de armar a festa que te mereces. Xa me coñeces a min, son como un gremio. Beber despois das 12 será a nosa fin. O feeling que che dá tomares un Burger King, que nunca che darán os cartos do maletín. Vasme enredando xa, vasme pillando xa, que che marchou a gana de mexar. Se ti tes pánico escénico, un ollo clínico médico, un teste cínico técnico, que podes esperar da que fose científico, máxico, esotérico de México, que quixera de facerse bailar. Festa manandrómica, música electrónica, basquetera fónica. Hoxe isto me per ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Para quen non coñeza Ataque Escampe, é un grupo que fai pois rock de serie B, dixeron eles toda a vida que facían, que logo se están perdendo un pouco a etiqueta, non sei. Un pouco, bueno, rock con raíces, con arrecendo ao rock americano, con letras moi traballadas que forman unha parte sustancial, pero vamos, importantísima do disco, e que teñen como característica que é un grupo que está formado por xente que nun comezo, agás un deles, non tiñan moita experiencia musical e comezaron a botarnos un pouco a piscina a tocar. Desto soubemos, por exemplo, cando fixeron os 10 anos e publicaron no seu blog aquelas historias truculentas polas que pasaron. Entón queremos que nos contase un poquinho ahora, Samuel, como foi avanzando, como foi todo ese proceso de comezar a montar un grupo e agora pois a levar pois este o quinto, non? Se non me equivoco, disco, cuarto ou quinto. Sí, que claro, si contamos, claro. Pero moito traballo xa publicado, con certos dados, a cousa mellorou ou vai a peor? Como Depende que cousa. A cousa, polo que a nos respecta, polo que ao noso traballo respecta, mellorou. Ata agora, creo que sempre foi costa arriba. O noso é un proxecto moi raro, na medida en que normalmente unha persoa, cando ten un grupo, así que, bueno, que sona algo, que pode chegar a tocar en sitios como este, os seus integrantes xa tocaron antes en cada un en 4 ou 5 grupos. Nos, pues, como tú dicías, é o primeiro grupo para a maior parte de nós. Deseñados polo incendio, todo pasa moi depresa, como un filme de blaxploitation. Hai un lugar que non existe e guardará as nosas febres e o que non se pode amarrar. A loita armada e as magdalenas en un base individual. A pistola carregada de amor, isto non pretende ser outra piada patriarcal. Hai un lugar que non existe e guardará as ansias do domingo por subirnos negro pedal. E quen son os teus irmáns, porque bailo sempre igual. Que desastre, e curtisme fui como un hámster na secuencia do bar en Superfly. Sei que viga detrás
son. É que não são os meus irmãos, eram filhas no verão. Que desastre, é porque es difícil como un hámster, con sus lentes de señor normal. Sei que vinga detrás acusación, mas non podo ocultar o escudo que eu son, nin sequera que un este triste, triste, triste son. Baixo a luz da pirotecnia, con camisas dos 70, duas sombras buscan chapas no lodo da tristeza. O técnico de som está a probar as voces de ontem e de pasado mañá. Van chocar as escopetas, sentes o playback da orquestra. Business é business na lei da feira. É carinho como o nosso castigo que se leva na alma e no intestino. Eu sei unha noite haberá co seu bolero sincero que queima como alcohol, ou a voz de Nat King Cole. Aqueles olhos verdes, traidores e te cortem da mão, para verás as estrelas de um sonho de verão. Acabará na caravana só a música italiana, vida nova, sexo breve, e os anos passam. Tragueille sonada a los meus pais, e aquí
a vivir e pedín entrar na nave. Corriches detrás dun motor de fisión. A terra foi quedando atrás. Adiós regatos, pequenos adiós. Cada vez máis pequenos no ollo de boi. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar nun asteroide. Hey, que Galicia es una mierda, yo sé. Con touceño e con queimada tamén. Non o ves moi bien. Todos os traumas xa chos escoitei, pero ti és parvo da bondo tamén. Non te ves e non busques no espello. Non tes perfil bo. E empeza mudando de roupa interior. Oxe, Anabel, a rúa toda desde un triste cubil. Hai xente de ben, bastante rara. Everybody's dancing in the street. Está moito de ser feliz, mas ten un plan e un LP das slits. De pequena vivo o mundo cruel nos campeonatos provinciais de Avilés. Non marchará, resistirá entre a pureza masculina do bar. I will survive. Estaré quietos que bailades fatal. Guetos gélidos asumen a existencia como Celta en segunda división. Segunda división. Os estadios vibran coa emoción, cando hai emoción e cando non deixar no estar. As caixeiras deste centro comercial son as miñas irmás, co rei de España nas súas mans. Son consciente de que hai xente que non está moi ben. É imposible ser normais unha vez máis.